Comeza unha campaña que é un momento importante e unha campaña na que desde o BNG nos marcamos un obxectivo tan ambicioso como ilusionante, que é facer historia. E facer historia é que por primeira vez Galiza teña ao seu frente a unha muller na presidencia. Facer historia é que o cambio galego poña o motor deste país en marcha e que venza a parálise e a sumisión que representa o Partido Popular. Facer historia é construir unha nova Galiza gobernada desde nós, unha Galiza viva, dinámica, que se faga valer e que non baixe a cabeza diante de Madrid e que aposte con decisións por poñer en marcha un país novo, por erguer a Galiza despois de tantos anos de retrocesos.